Hola, hola, Soguers. Hoxe, en Preguntas na Rúa, continuaremos coa segunda parte das pansoliñas. Nas curiosidades, falaremos sobre diferentes tradicións de Nadal. E na sección de Abre o Telón, un novo conto e unha nova actuación musical. No reto de hoxe, Nata Challenge. E remataremos o noso programa coa música de Rebel Spirit. Ola a todas e todos e benvidos a Pontesomos TV. Primeiro que todo imos presentarnos. Somos Michi e Pablo. E Ravi. e hoxe domingo temos moitísimo contido, así que non imos perder máis tempo e saímos á rúa. Dentro o vídeo. As panxoliñas son unha das cousas máis típicas do Nadal. Cal será a favorita da xente de Pontevedra? Gustan vos as panxoliñas? Ah, dísela tú. Sí. Claro. Sí? A ti tamén te gustan? Sí, claro. Pois sí, a sí, verdad que claro sí, que sí. están divertidas. Para o Nadal están ben. Sí. Sí? Si vos Sí. gustan. Sí. E a ti gustanche? Sí. Moito. Sí. E cal é a túa favorita? Mi favorita. Todas. Todas? Bueno, por nome non se pode dicir agora, non sei. ¿Cuál te gusta, cariño? ¿Mi burrito sabanero? Mi favorita es. También todas más o menos, sí. El burrito sabanero. ¿Cómo era la de la burra? El burrito sabanero. Esa, o burrito sabanero. Mira, la de 25 de diciembre. Sí, esa. La ¿Esa? del 25 de diciembre. Vale, podesme cantar un pouquiño a canción? Es que no me la sé. Eu axudote se queres. Ah, si me axudas, sí. Buscando una estrella e cando a toparon bailaron con ela os gatiños. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. O burrito sabanero vai camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Esa. Vos parece que cantemos unha todos xuntos agora? A ver se sabemos, a ¿Sí? ver se podemos axudar. Coñecedes a panxoliña de Navidad, Navidad, Dulce Navidad? Navidad. Feliz Natal. Dulce Navidad. Un día de alegría y felicidad. Navidad, Navidad, dulce Navidad. ¡Qué alegría en este día! Hay que celebrar. ¡Ey! Navidad, Navidad, Dulce Navidad. Alegría en este día hay que celebrar. ¡Hey! Navidad, Navidad, dulce Navidad. Es un día de alegría y felicidad. ¡Hey! Eu tamén quero sair un día, que vexo que o pasades increíble. Os Soggers son maravillosos, como a sección que temos agora. Cale. A de Ravi. Oh, pois sin máis demora. Hola, hoxe explicareivos algunhas tradicións do Nadal. Sabíades que non se celebra igual en todo o mundo? Moitos países teñen as súas propias costumes e vou vos contar algunhas delas. Para os que máis vos gustan estas datas, ides a alucinar porque en Filipinas o Nadal comeza en setembro, case, cando comeza o cole, e remata en xaneiro. Pasan 4 meses de festa, vos imaginades? E que me dicides de Australia? A que non sabedes o que pasa ali? Pois que é verán. Están tan a gustiño o sol celebrando con barbacoas e fogos artificiais. Imaginade facer os bonecos de neve con area, sería divertidísimo. Pero non nos podemos queixar, porque tamén temos un montón de cousas genial aquí. Outro día conto vos máis. E despois das curiosidades de Ravi, Toca unha sección moi... espectacular. Abro o telón. Antes fomos dinosaurios. Esta historia ocurriu fai moitísimo tempo, no período Cretáceo. A Terra
tiña entón un aspecto moi diferente. Os continentes, o clima e incluso os seus habitantes eran outros. Había, sobre todo, dinosaurios de distintas cores e tamaños, herbívoros e carnívoros, que intentaban cada día sobrevivir e ser felices. Esta é a aventura de dous daqueles dinosaurios, que viviron algo inesperado e sorprendente, que mudou o planeta para sempre. Ron era un rex, un auténtico tiranosaurio rex, dos que daba un medo de verdade. Tiña uns dentes moi afilados e o seu paso resonaban as súas enormes pegadas. Calquera que o vía chegar saía correndo a todo que lle daban as súas patas. Aquilo disgustaba moito a Ron. Como envexaba os pescozo longo que camiñaban en manada a mudiño comendo erva aquí e alá. Eso sí que era ter amigos. Os tiranosaurus rex ían sempre sós. Ron quería un amigo, aínda que só fora un. Quizais ninguén se achegue a mí porque cheiro mal, pensou. Así que deixou de bañarse nos sucios charcos de lodo. Pero non foi suficiente. Todos seguían fuxindo o velo chegar. Quizais sexan os meus feroces gruñidos. De xeito que deixou de dar aqueles terribles gruñidos e comenzou a camiñar a modiño para non asustar a ninguén. Pero tampouco serviu. A súa fama de malo, sen dúbida, era o que facía que ninguén quixese achegarse tan solo un pouquiño a él. Non había nada que facer. Sen embargo, Ron non sabía que os seus esforzos ían dar resultado. Alguén estaba observando entre as árbores. Ron apenas notou que alguén se aproximaba. Chegou voando dende o alto do ceo e pousouse moi lentamente sobre a súa testa, con toda a tranquilidade. Era o dinosaurio máis pequeno e extraño do mundo. Ola, son Ron. Como te chamas? Preguntoulle o tiranosaurio. Eu son Mei, encantada de coñecerte. O pequeno Mei tiña unha voz moi desagradable, pero a Ron pareceulle moi simpático. Enseguida fixéronse amigos. Porque as grandes historias de amizade comezan así, cunha simple conversa. E como bons amigos, axudábanse sempre que podían. Ron era grande e forte e salvaba de moitos perigos o pequeno Mei. E aínda que Mei era diminuto, podía voar. Planeaba sobre as árbores e indicáballe a Ron os mellores camiños para atravesar a selva. Ron e Mei pasaban días enteiros falando das súas cousas. Encantaríame poder voar como a ti, decíalle Ron. Son o dinosaurio máis pequeno do mundo, adoitaba queixarse Mei. A min gustaríame ter algo especial, para non pasar sempre desapercibido. E así vivían estes dous extraños amigos no Cretáceo. Ata que unha mañán o ceo encheuse de luces que relucían máis que o sol. Aquelas luces achegábanse rapidamente, facendo moito ruído. Eran meteoritos que caían sobre a Terra a gran velocidade. Os dinosaurios corrían en todas as direccións, tentando escapar, pero de nada servía. Ron tiña que salvar o seu pequeno amigo, así que colocou a Mei sobre a testa e fuxiu. El era o dinosaurio máis forte do mundo e non parou de correr e correr, mentres a choiva de meteoritos continuaba caendo sen piedade. A terra cubriuse de lume, as árbores eran devoradas polas chamas, o aire volveuse irrespirable,
e as cinzas comezaron a cubrilo todo, e de súpeto... ¡Bum! Un enorme meteorito caíu xunto ao seu carón, no medio dunha grande explosión. Bum, bum, bum! Despois do grande estrondo, viu a calma, e todo foi silencio. Por todos lados había montañas de cinza e árbores chamuscadas. Onde estaban os dinosaurios? Lentamente, entre a cinza, asomou unha pequeniña cabeza. Era May! Algo diferente, por certo. Que aconteceu? E que fora de Ron? Ron! Ron! Berrou sen obter resposta. Ao seu carón había unha enorme montaña de cinza. May comezou a batir as ás con forza. Agora, cheas de plumas, levantou unha nube de cinza ao seu redor. E así continuou até que por fin conseguiu desenterrar o seu enorme e descomunal amigo. Que aconteceu? Onde estamos? Preguntou Ron, todavía atorado. Ron estaba moi cambiado. Do seu nariz saían pequenas nubes de fume e no seu gran corpo cheo de escamas creceran unhas preciosas ás. Ron, cambiache! Como puido correr? Berrou con asombro May. Non teño nin idea. Podo voar, dixo Ron, ao tempo que lle saía unha chamarada da súa enorme boca. Parecía como se houbese tragado un de aqueles enormes meteoritos. May voou ao redor do seu amigo, comezou a sorrir, e do seu pico saíron uns extraños sons. La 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 la. May, dixo Ron, ti tamén cambiaches. Escoita a túa voz, non parece que fales, parece que estés a cantar, e o teu corpo está agora cuberto de plumas. Era verdade. May non se percatara ata ese momento. Mirou as súas plumas e cantou alegre. Estaba claro que aínda que seguira sendo un tan pequeno, xa nunca pasaría desapercibido. Os dous amigos estaban encantados. Non só sobreviviran ao terrible desastre, senón que tamén cambiaron, evolucionaron. E agora, que facemos, May? Preguntou Ron. Non sei, se queres, voamos, e así estreas as túas novas ás. Podo che ensinar uns xiros alucinantes, dixo May. Esa é unha idea xenial. E logo buscamos algo para comer, que me soan as tripas e teño ardor de estómago. Vale, imos alá. E os dous vellos amigos alonxáronse, rindo e facendo piruetas no aire cara ao amencer dun novo mundo. Volver a verte, no verte más.
xa pasou o brao. O verde pilla moito máis de cada vez. Chove como se fóramos peixes. O noroeste non é como creiches coñecer. Marchaches convencida de que vai calor sempre. Escribo pra que voltes, bebé, pero con este vento rechino os dentes. Os paraugas caros non chegan a final de mes. Ninguén vai taparte, apartarse, cornisas de aluguer que non podes pagarte. Sorrisos en terrazas que recordas como se foran onte. E aquí xa nos puxemos como apitos 20 veces desde que te fuches. Menudo derroche de auga. Temos serva para o pracer da que vende vacas, encanta. Aquí o inverno empeza cando marchas. Inundas a tu inferno con unha borrasca. Xa pasou o brao, xa pasou o brao. Volver a verte na brete mar. Na noite non terte máis. Solo queda o gas en sal, nin sol hai. Volver a verte na brete mar. Na noite non terte máis. Solo queda o gas en sal, nin sol hai. Volver a verte na brete mar. Na noite non terte máis. Solo queda o gas en sal, nin sol hai. Volver a verte na brete mar. Na noite non terte máis. Solo queda o gas en sal, nin sol hai. Volver a verte na brete mar. Na noite non terte máis. Solo queda o gas en sal, nin sol hai. Volver a verte na brete mar. Na noite non terte máis. Solo queda o gas en sal, nin sol hai. Volver a verte na brete mar. Na noite non terte máis. Solo queda o gas en sal, nin sol hai. Volver a verte na brete mar. Na noite non terte máis. Solo queda o gas en sal, nin sol hai. Pablo, que che pareceu? Encantoume, pareceume increíble, fantástico, me encanta, quero ver máis. Vale, pero espera a semana que ven. Está ben. Bueno, pero collede o bote. Por certo, xogues, podedes seguir enviándonos as vosas propostas a nosa conta de Instagram. E o reto de hoxe é Nata Challenge. Rabi, podes explicárnoslo? Reto Nata Challenge. Para o seguinte reto deberedes colocar un pouco de nata nunha das vosas mans e golpeando o antebrazo co outra deberedes intentar meter a nata na vosa boca. de rir con vos. Non rías tanto, que dentro de pouco tocará a ti contra nós. Iso, prepárate. Bueno, agora falamos diso. Antes imos a despedir o programa.
Bueno, Sogers, hasta aquí o programa de hoxe. Recordade que isto e moito máis vades poder atopar en Pontesogos TV. Lembra de seguirnos nas nosas redes sociais, onde atoparedes contido extra e novidades de Pontexogos. Vémonos mañán en Pontesogos TV. Ninguén poderá pararme os pés e non avanzar. Ser libre é chegar máis alto ca ninguén.